A Asociación de Veciños e Veciñas da Lousa quere vos facer coñecedores de que as negociacións que esta asociación viña tendo coas empresas Limeisa e Fenosa para a consecución dunha solución definitiva aos problemas de contaminación que vimos sufrindo durante máis de 20 anos están a día de hoxe rotas. As negociacións foron rotas pola nosa parte, xa que entendemos que nos atopamos nun punto sen saída e os nosos intereses son totalmente divergentes. Estamos aquí metidos debaixo da central mesmo, metidos como quen di dentro, e todos os días, agora mesmo non, porque están nesto da reparación e non hai ruídos, nin hai polvo, nin hai nada, pero cando traballan, pois estamos aquí como eu que sei, todos os días con carbón, todos os días con ruídos, todos os días co tren, que é un sin vivir aquí na Lousa. Hai por todos 21 casa, ou 22. E todos estamos neste problema. Polo ruído, máis que nada. E polo carbón tamén. E polas cosechas e polo que somos afectados. O problema máis grande é que aquí non é fácil parar. É que nos compren e marchar daqui e acabouse. Pero teñen que non comprar as casas solas. Terán que comprar os terrenos tamén. Queren nos dividir, queren comprarlle como solución ao problema do carbón, comprarlle a 12 casas e deixar aos demais a expensas de la nueva central térmica último modelo que queren poñer aquí. Como estamos todos xuntos, seguiremos todos xuntos e seguirase loitando. Pero claro, eles agora teñen a sartén polo rabo e nós temos que amolarnos. Dedes ver como Elvira atopou a mina de petróleo. Aquí é o que temos. É o que temos os veciños da Lousa, é o que temos. Aquí temos de todo. Amenazas. En vez de nós denunciar a quen nos fai mal, denunciarnos os que fan mal a nós. Un día que viñeron aí uns á casa daqui dos veciños por problemas tamén que había co carbón e non traían, non querían facer o que tiñan que facer. Por exemplo, limpiar os canalóns e o carbón que había, eles dicían que non traían autoridade eso. Todos que na ten. Pois, non sei, pois que veña o responsable. O responsable non apareceu e xuntámonos aí todos os veciños e despois o que veu foi a Guardia Civil e a Guardia Civil quixo dispersar a xunta que tiñamos e nós esperando que viñera o responsable e non apareceu e despois puñamos aí no medio da carretera falando uns cos outros que nos parecía pois isto polo outro, empezaron a parar os camións e a denunciarnos porque sei que cortaramos o tráfico. O sea, é unha loita un pouco desigual. E cando empezou a vir o carbón de fora, dixeronme a min os de Soprona, e logo ustedes non fixeron protesta ninguna. Nós non. Por fagan algunhas protestas que este carbón é moi malirmo. As protestas fixémolas, pero foi que máis nós fixéramos. Toda esta lama, todo este carbón que quedou depositado, pois sigue transferindo ás leiras. De feito, pois pódese ver aquí como na terra aparece carbón, que non é terra. É carbón solo. Fenosa ten as chemineas, e ten as cenizas, e ten todo o que sale polas chemineas que nos ensucian as verduras, e onde cae a ceniza queima, e iso é todo cousa de Fenosa. E o carbón é de Limeisa. Dende esta asociación veciñal pedimoslle á Xunta de Galiza que intermedie neste problema social, polo ben das dúas partes, así como ao señor alcalde de Cerceda que de xeito permanente faga cumprir a lei en materia medioambiental. Que nos botou unha man aos veciños, que somos uns veciños do Ayuntamento de Cerceda e da parroquia non Trabas, que foi dun grupo capital, ten moito, a central máis de nós todos os veciños. E agora non mira por nós para nada. É como nos paramos, somos uns olvidados de todo. É o reclamado da pata, Marisol. Ai, máis. Ves? Aí está gordo. Pois está parada. Así que mira se hai carbón ou non hai carbón, Unha vez que traballo. Isto non é terra, que é carbón, O alcalde de Cerceda, pois, o que fixo dende que comezamos esta loita, pois foi pedir unha reunión
as consellerías, que sí, que nos reuniu, pero faltaba o invitado máis importante, que era Fenosa. O sea, que tivemos ali cos representantes da Xunta e bueno, dixeron que eles que iban facer cumprir a lei, e ese día, pois, démoslle moita pena, hai que dicilo, sentío moito ali diante nosa, pero bueno, foi marchar dali e non saber máis nada destas consellerías. Xogan un pouco con nós. A min teño 2 rapaces con as minas valías e tamén lles dei moita pena, pero estou aquí ainda. Se a lei é esta, pois teremos que cambiar. Este é o desagüe que eles teñen, para onde vai a auga. Este en principio vai para este rego, recolle aí a auga e despois filtra, o sea, vai a un pozo que por decantación non sufre tratamento ningún, mándano por un rego ao río, un rego entubado para que non poidamos ver como vai a auga. Tamén estamos preocupados pola intención que ten o Concello de Cerceda en facer un polígono industrial na Lousa. Ninguén nos explicou en que vai consistir nin que empresas tomarán parte dele. Dúas minis centrales de gasoil, que tamén creo que non serán moi boas para aquí para a Lousa, á beira das casas. Isto é o lado norte ao Parque do Carbón, ao comezo do Parque do Carbón é a zona de trituración. Esta zona van a quitar polo feito de que o carbón xa ven triturado. E espero que estas chapas pois non teñan ese famoso amianto que teñen as de dentro. E bueno, cando os poñan a demolelo, pois pediremos os estudios pertinentes para saber se contén amianto ou non. Podedes ver como os desaugues da mina pois están mandando para ese depósito de decantación que antes vos decía, como baixa a auga toda enlodada, toda chea de carbón, e non sufre tratamento ningún. Iso vai directamente así a un rego entubado para o río. E o importante é que isto dé beneficios e os veciños pois que sigan tirando. Que sí, todo moi ben pintado, pero non hai un corazón detrás, sabes? Hai un robot, un todoterreno dese, tanto, e danlle no peito, e xa se fixeches moi ben, e este non xos pagaches, o que debías pagar, e acabou. Xo que realmente se sinte vendo desde abaixo, desde o lado pobre, por digo. Habíaches caer á familia deles, o que nos caeu a nós nas nosas verduras, además son todo. Habíaches caer nos ollos, non digo noutra cosa. Pois eu solamente pedía que caese nas nosas verduras, pero que la fixeran comer a eles. Eso sí que era o que eu pedía. E cando comese un mes, xa habría solución. Pois eu pedí que xa que todos, ninguén vai mal a tal, que viviran xunto a nós un ano ou 2, facendo as mesmas consecuencias, a ver que se por din que está ben.